Bo día. Sí. Bo día. Nere, empiezo. Bo día e benvidos. Nere. Bo día e benvidos o acto de conmemoración da Constitución no que lembramos o referendo do ano 1978. Comenzaremos coa lectura do bando que correrá a cargo da magistrada de Audencia Provincial de Pontevedra, dona Magdalena Fernández Soto. A continuación e para rematar, pechará o acto o alcalde de Vigo, don Abel Caballero Álvarez. Buenos días, eh, vecinas y vecinos todos. Después de casi tres años, en los que tantos ciudadanos han sufrido por la pérdida de parientes y amigos por la pandemia, mientras otros soportaban el dolor de las secuelas de la enfermedad, en que muchos se han angustiado ante la posibilidad de perder su trabajo o verse abocados a cerrar su empresa, en el que la precaución nos obligaba a alejarnos del calor del contacto humano por fin nos inunda la esperanza aunque sea una esperanza cautelosa ante la primera navidad sin restricciones por la covid-19 y hoy en el aniversario de la constitución esta esperanza me recuerda a la que sentíamos en 1978 cuando votamos su aprobación porque también entonces queríamos confiar en que esa norma suprema nos alejaría de los tiempos oscuros de la dictadura y que seríamos capaces entre todos de construir lo que nos marcaba en su artículo primero, un Estado social y democrático de derecho que propugnaba como valores superiores de su ordenamiento jurídico la libertad, la justicia, la igualdad y el pluralismo político. Lo cierto es que 44 años después, en una sociedad tan diferente de aquella, no puedo dejar de subrayar que la Constitución, sea por el catálogo de derechos fundamentales que contenía, sea por la interpretación del Tribunal Constitucional sobre el núcleo esencial y adicional de aquellos derechos, una interpretación atenta a la realidad social de cada momento, ha sido un instrumento acto para dar cabida a nuevos derechos ciudadanos en los que seguramente entonces no pensamos. Del matrimonio entre personas del mismo sexo a la protección de las mujeres frente a la violencia de género. De la consideración de los derechos de conciliación de la vida laboral y familiar como un mecanismo que permite la asistencia a los hijos de padres y madres, a la protección de nuestros datos personales frente a intrusiones o abusos informáticos, del desarrollo de un sistema de servicios sociales a las garantías de los derechos de los consumidores en múltiples ámbitos de nuestra vida, de la hipoteca al uso de las tarjetas de crédito. La Constitución, pese a que puede ser mejorada, nos ha permitido desarrollar leyes que nos amparan a todos, hombres y mujeres, niños y ancianos, personas con discapacidad o pertenecientes a colectivos vulnerables, trabajadores y empresarios. Ha permitido desplegar la protección de los poderes públicos frente a muchos de los riesgos de la vida que nos preocupan. La asistencia sanitaria universal, la educación gratuita para nuestros hijos, un régimen público de seguridad social que en caso de necesidad garantiza asistencia y prestaciones sociales, el turno de oficio para quien no tiene medios económicos y crucial parece recordar como la Constitución contempla la protección del medio ambiente, ahora que las nuevas generaciones nos reprochan que no tenemos un planeta B que dejarles. Al mismo tiempo, si la pandemia hizo que nos percatáramos de nuestra fragilidad personal y social, si en 1978 temíamos que aquel acuerdo que había supuesto cesiones por parte de todos, podía ser tan solo una llama débil que sucumbiera ante presiones violentas, hoy la esperanza no debe ocultarnos que los derechos conquistados pueden llegar a desaparecer, que hay que ejercitarlos y defenderlos, y que la tutela judicial efectiva de los jueces y tribunales es la garantía constitucional para la defensa de los intereses y derechos de todos los ciudadanos. El 6 de diciembre, por lo tanto, cada año nos da ocasión de sentirnos orgullosos de nuestra ciudadanía democrática y de comprometernos a defenderla, de no ocultar las disfunciones o imperfecciones, sino de colaborar en corregirlas, de creer posible un futuro mejor para todos y responsabilizarnos de luchar por él, cada cual desde su espacio. En este espíritu de búsqueda de una convivencia más justa y solidaria nos vamos a encontrar todos. Buenos días y muchas gracias por vuestra atención al ayuntamiento por darme la oportunidad de expresar la materialización de todos estos principios y valores que recoge la Constitución y que bueno, que ha marcado nuestra vida y especialmente la mía como operadora jurídica, ¿vale? Gracias. presidenta da Diputación, tenientes de alcalde, concelleiras e concelleiros, autora do bando, querida Magdalena, comandante de Marina, comandante da Guardia Civil, representante da Policía Nacional, querido Gonzalo, autoridades civiles e militares, miñas donas, e meus señores. Era o ano 1978, no que tantas esperanzas e ilusións se fixeron realidade. Era o tempo no que, tras máis de 40 anos de dictadura, España quería ter a súa Constitución e quería afianzar a democracia. Unha imensa e colectiva vontade de tantas e tantas españolas e españoles, confluía no espíritu da Constitución do 78. E así, naquel ano que permanecerá para sempre na nosa historia, aprobouse con un apoio masivo a Constitución democrática que había de durar todo o século XX e tantos e tantos anos do século XXI. Era a forma na que xeracións enteiras amosaban a súa querencia a democracia, a súa querencia a España, a súa querencia a liberdade. Por iso, aquela Constitución foi froito do acordo, da xenerosidade e mostrou o elevado nivel político de tantas e tantas persoas que anteponían os intereses de España as do seu propio partido. Foi a Constitución da unidade acabriu o período democrático máis fructífero e con máis avances de toda a historia moderna de España. E a Constitución proclamou o estado nación con máis de 500 anos de historia, unha das nacións máis antiguas de todo occidente. A historia reforza a cultura política, a cultura social, A cultura singular dos cidadáns que vemos en España, unha nación que conforma o Estado e cabala a Constitución. En aquela Constitución dibuixouse a arquitectura do Estado que lle dá unha imensa forza. Non moito tempo atrás, o Estado tivo que amosar a súa fortaleza e amosouna. Mostrou una contra os que pretendían a secesión de un territorio que conforma parte nuclear, como todos, da nación española con máis de 500 anos de historia. E aí quedou clara a fortaleza do Estado que permanece intacta e que permanecerá intacta porque está no núcleo duro da propia Constitución. Son os poderes do Estado, o executivo, o legislativo, e o judicial, na norma de división de poderes que se afianza e que permanece. Neste momento, vivimos unha crise de renovación dos membros do Consello do Poder Judicial que ten e que debe ser resolta. Non debe suceder que alguén que nun momento teña a malloría para a conformación do Consello, cando perda a malloría, se negue a asumir a democracia a Constitución sinala o que hai que facer e por aí debese camiñar. E conosco Magdalena Fernández Soto, autora do bando, magistrada da justicia, mestra do dereito, muller de intelecto, de cultura e de leixes, viguesa de prol e sempre na rectitude das normas. Unha honra, querida Magdalena, que hoxe se seas un gran artífice de justicia na cidade. E ao tempo, a liberdade de prensa que algúns queren poñer en dúbida e con el o libre xogo da democracia sempre con respecto ás persoas e ao sistema. E as tres administraciones, o Estado central, as comunidades autónomas e as entidades locales e singularmente os concellos. É unha filosofía que descentraliza a administración, o poder, buscando a forma política máis eficiente, máis democrática e máis ligada ao cidadán. Pero naquel momento, no ano 78, os concellos limitabanse a ser unhas entidades de xestión con competencias moi limitadas, heredadas do franquismo supeditados aqueles concellos aos ámbitos provinciales e xa non digamos ao ámbito do Estado. Por iso, A Constitución do 78 non entende ben o papel das cidades e só lles dedica catro artigos do conxunto do título oitavo. Ademais, a Constitución e cuestións relevantes dos gobernos territoriales foron desenvolvidos dentro do Tribunal Constitucional. E así, as comunidades autónomas viron incrementada a súa capacidade, o seu papel e o seu peso no Estado. Con frecuencia, Nas comunidades autónomas establecense formas centrífugas que non marchan na línea da cogobernanza real do estado. En contraste, os concellos, con escasa capacidade que a constitución lles otorga, convértense pola vía do feito en centros claves das demandas e solucións na vida da xente, e son os concellos vertebradores do país, con forzas centrípetas que frean as comunidades autónomas. As cidades son agora grandes focos de referencia do ámbito social, do ámbito económico e do ámbito persoal. Pero as cidades non teñen competencias nin capacidade de actuar en temas claves do progreso real. Cuestiones tan importantes como carecer de competencias na organización de ensino privario, non estar presentes no desenvolvemento dos portos, dos aeroportos, nin na xestión dos hospitais, non ter competencia sobre economía e industria, sobre medio ambiente ou no ámbito da política social e así unha longa distaxe de temas centrais na vida das cidades que son demandadas socialmente por tantos e tantos ciudadanes, por sectores, por colectivos, por ámbitos económicos e que, con todo, non teñen correlato no ámbito legal. As grandes cidades algunhas con máis poboación que moitas comunidades autónomas non teñen a capacidade de percorrer e de acudir ao Tribunal Constitucional. Isto dan agravemente a defensa dos concellos frente a agresións que provenen de comunidades autónomas. O certo é que no ano 2022 as cidades somos referencia en tantas e tantas cuestiones. Somos referencia na economía, somos referencia na industria, nos servicios no turismo, somos referencia no medio ambiente, exercemos a política social, estamos en temas de educación, xogamos un importante papel en tantos aspectos que van ligados á vida da cidadanía e que ven os concellos lexitimación das súas aspiracións personales e salvaguarda do seu dereito democrático. Por eso merece a pena facer un análisis serio que permita aclarar aspectos na arquitectura constitucional. Os concellos deben ter reconocido no ámbito legal o que xa sucede na realidade. Vexamos exemplos de accións que nestes momentos están a desempeñar os concellos. Poño por caso en Vigo onde exercemos un rol central nos fondos europeos Next Generation You. como cidade saludable, como cidade energéticamente eficiente, como cidade habitable, como cidade na que a vivenda debe estar ao servicio da ciudadanía e non de especulación. Aspectos tales como a cultura, o deporte e, en consecuencia, elementos centrais na vida ciudadán, incluída a economía, incluído o emprego, e baste con ver estes exemplos estamos traballando no desenvolvemento da de industria da automoción a través de fondos europeos e fondos estatales. Yo e o Concello é referencia indispensable para o desenvolvemento do coche eléctrico e conectado, ponendo recursos e facendo de intermediario e apoiando a industria da automoción ante o Goberno de España. E sentar ninguna competencia. Pero mesmo sucede no naval onde o feito de que o perte do naval fose presentado en Vigo, avala o papel significativo que o Concello de Vigo está a desempeñar. E tendo cero competencia sobre industria, papel e actuación imprescindible e indispensable dos Concellos. En na pesca, porque cada vez que hai que tratar temas de pesca, o Concello de Vigo volva a converterse nunha referencia para o Estado e para a formación e formulación que o Estado ten que facer no ámbito de Europa. A mesa da ciencia pesqueira ten a súa sede en Vigo. E Vigo é a cidade de economía, e isto ten que ser trasladado permanentemente aos poderes do Estado. E é o Concello que no fai para boa marcha da cidade. E mesmo sucede cos fondos europeos, e diusi nos que o Concello volveu a convertirse en protagonista Aquela vez, con gobernos doutras siglas políticas, e xa non digamos como acabo de citar na recepción de fondos europeos Next Generation EU, do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. Vigo recibiu inxentes fondos do goberno de España e non percibiu ningún euro dos fondos da Comunidade Autónoma, que estaría obrigada a asinar a un concello que é o máis importante de Galicia e dos dous máis importantes do todo o norte e oeste de España, fondos significativos. Inxentes fondos do goberno de España e ningún fondo dende a comunidade autónoma. Isto ten que ver con a arquitectura e a forma coa que se deseñan as relaciones entre os diferentes ámbitos das administracións. E o mesmo sucede na política social, porque ante a ausencia de fondos para becas de comedor de quen está obrigado que é a comunidade autónoma, tenes que asignar o Concello de Vigo. E cando se trata de atender a xente sin teito, a comunidade autónoma competente non o fai e tena que atender o goberno de Vigo. Pero cando se trata de atención á igualdade e loita contra a violencia machista, competencia de outras administracións ten que estar presente o goberno municipal de Vigo pero cando se trata de dependencia, competencia de comunidade autónoma, ten que estar e facela o Concello de Vigo. E aí seguiríamos con unha longa lista de políticas sociales, escolas infantiles de 0 a 3 anos, gratuidade total costeada na súa totalidade polo Concello de Vigo, e tamén no ámbito das políticas ambientales que a cidade desenvolve o Concello en esta clave aparece o tren de alta velocidade que debería ser construído dentro do goberno de España e demandado a favor de Vigo dentro da comunidade autónoma. Pero parounolo a Administración Central ante as presións que na década pasada fixo a comunidade autónoma para deixar a Vigo sin tren de alta velocidade. E ante isto, o Concello de Vigo ten que recorrer a, forza, recorrer a forza política porque non temos mecanismos administrativos para exercer a nosa defensa. E mesmo sucede que a xa Sur, e mesmo que a autovía, somos a única cidade de España que non ten autovía, e a comunidade autónoma oponse a que o Estado central resolva este problema. E máis cuestións deben reformarse. O Concello de Vigo é fiscalmente responsable de obtén da súa propia fiscalidade o 66% dos seus recursos e recibe do Estado central o 34% restante é prácticamente nada da comunidade autónoma. Requírese unha reforma do financiamento que obriga as comunidades autónomas a ser fiscalmente responsables e que, portante, se igualen as entidades locais. Os concellos debemos recibir os recursos que a Constitución sinala procedentes das comunidades autónomas. Pero hai máis porque esta arquitectura constitucional permite que unha comunidade autónoma lexisle obrigando, en este caso, ao Concello de Vigo a pagar unha parte dos gastos dos que a comunidade autónoma é competente. Sirvan de exemplo os centros de día ou escolas infantiles porque a legislación autonómica obriga ao Concello de Vigo a pagar cantidades significativas de gastos competencia exclusiva da comunidade autónoma. E ante isto, o Concello non ten defensa porque non pode recurrir ao Tribunal Constitucional. E isto podías entender no ano 78, pero oxe, é preciso adaptarse á evolución dos tempos. E seguimos exemplos. O Concello de Vigo recada as, casas, as tasas de saneamento para a comunidade autónoma. E seguindo unha lei do Estado, pronto tendremos que recaudar para a autonomía as tasas de recollidas de residuos sólidos. Isto vai na mala dirección porque é obvio que é a comunidade autónoma que debe recaudar as súas tasas e non derivar a carga aos concellos. Isto ten que ser corregido. Pero non faría justicia se non sentase e salientase avances notables na arquitectura do Estado dentro do ano 2018 relacionado cos fondos de recuperación e co gobernanza, a Federación Española de Municipios e Provincias, lleu, como seu presidente, xa formamos parte de todos os consellos sectoriales e territoriales. Estamos presentes en todas as reunións do Comité Interterritorial de Sanidade nas que se adoptan as medidas para atender a pandemia. É certo que participamos con voz e sin voto. Este tono comité de plan de recuperación, transformación e resiliencia que, como a Constitución o permitía, o Goberno de España asignou nos o voto. E máis importante ainda, formamos parte da Conferencia de Presidentes, Presidente do Goberno de España, Presidentas e Presidentes Autonómicos, Presidente da FEN. Este é un avance tan importante para os municipios, pero ali demandamos ter voto. A FEN Ten que convertirse nunha entidade de dereito público que é o que pode facer que formamos parte dos comités sectoriales de todos os ámbitos da cogobernanza en igualdade que as comunidades autónomas e cogoberno de España. Reclamamos e creemos que debemos ter un peso significativo acorde cas funcións dos gobernos municipales que ostentamos. Non creo que este seja o momento dunha reforma da Constitución pero sí reclama unha reflexión e un debate para entender en que liña ten que ir a cogobernanza, en que liña ten que ir a lealtade das tres administraciones e en que liña teñen que ir as novas competencias que necesariamente deben ter as cidades para poder elevar adiante o seu goberno. E, sobre todo, para facer que a cidadanía se sinta moito máis preto dos gobernos, moito máis pretos de toma de decisións e sexan copartícipes das mesmas. Porque agora a cidadanía xa non nos basta con votar cada certo tempo. Reclamamos participación activa a través da opinión nas tomas de decisión democráticas. Queremos e debemos ser escoitados, ser atendidos e ser tidos en conta porque esta é unha nova sociedade. Grandes foron os logros da Constitución que conta con máis de 40 fructíferos anos de vida. Mais é necesario analizar cales son as disfuncións que deben ser corresidas no momento oportuno. E sintetizando nos seguintes apartados. Primeiro, competencia dos concellos que teñen que estar na línea ca propia realidade. Segundo, financiamento para levar adiante todas esas competencias. Terceiro, autonomía como marca a Constitución que non está a ser respectada por moitas comunidades autónomas. Cuarto, nova cogobernanza e novo papel das entidades locales. Oxe, 6 de dezembro, é día para celebrar a Constitución, para reivindicala e para defendela. E dentro dun rato, ás 4 da tarde, diante dos televisores, animaremos e apoiaremos a selección española de fútbol. Viva Constitución. Viva, Viva Vigo. Viva. Viva Galicia. Viva, Viva España.